Estamos aquí no pobo de Fornelos, aquí do Concello do Bolo. Estamos nunha obra que foi aquí o asfaltado aquí da estrada que ven desde San Pedro ao pobo de Fornelos e que foi financiada cos planes co Poura da Diputación de Ourense. Nestes planes, pois, a parte desta estrada, pois, tamén presentamos outra estrada no pobo de Celavente, outras tamén no barrio da Afraga, do Bidoedo, e tamén no pobo de Valdanta, no acceso á Veiga Florida. E despois tamén nese plan, pois, tamén presentamos houve contratación dun conductor de tractor e un peón forestal. E a parte tamén se financiou este ano 2024, estamos conmemorando os 400 anos da construcción do Santuario das Ermidas e financiamos parte deses actos co plan da Diputación.